que vostedes estean a plantexar unha reducción tan importante na creación de emprego, cando neste país temos a 300.000 desempregados. Eso, as cifras con maquillaxe de reconto de desempregados do INEM. Sin maquillaxe, que como a mí me gustan os homes e as mulleres, sin maquillaxe, esa cifra chega aos 365.000 persoas neste país. Bueno, pois ante esa situación dramática, a Consellería de Emprego pretende facer un traballo continuista. E como parece que todo foi perfecto, que se xenerou o emprego durante a anterior legislatura, que vostedes foron capaces de crecer no emprego deste país, pois continúan coas mismas políticas que nos levan á miseria. E o digo porque na memoria que vostedes presentan as organizacións sindicais para o despedimento na súa consellería, nesa memoria vostedes recoñecen de forma taxativa que durante o ano pasado reduciron de forma moi importante as aportacións ás políticas de emprego e, polo tanto, é necesario despedir. Vostedes que están condenando a miseria aos traballadores de país, que os están levando das fábricas aos comedores sociais, tamén queren levar aos traballadores públicos aos comedores sociais. Vostedes que enganaron de forma sistemática este país, porque o señor Feijóo dixo que tiña que reducir o salario dos traballadores públicos para non despedir, pero resulta que agora tamén os despide. Por tanto, neste país non se libra ninguén da lacra que é o Partido Popular e da lacra que son as políticas sociais do Partido Popular. O Partido Popular, en términos de emprego, está exercendo unha política económica que se tilda dentro da nosa organización de criminal. É absolutamente criminal a política económica que nos condena á destrucción de emprego e á miseria. Pero esta política criminal do Partido Popular ten dous brazos armados, que son os desafiuzamentos e que son as preferencias. Onte mesmo xa había o primeiro persona que se suicidaba por cuestións das preferentes. E iso é responsabilidade das políticas que exerce o goberno da nación e do Estado e deste país, que deixan orfos aos necesitados deste país e que deixan a xente con problemas tirada na rúa. E isto é un exemplo claro de o que pasa nesta consellería. Cales son as súas políticas de emprego? Cales son as súas políticas de atención aos dependentes e aos necesitados? Vostedes non só condenan a xente o desemprego, que senón cando despois necesitan axuda social, lle retiran a axuda social e os condenan a absoluta miseria. Por qué? Porque vostedes están facendo que asuma a responsabilidade que tiña que hacer o goberno e as institucións de atender a xente máis necesitada, que eso se sea atendido polas familias. Para eso non necesitamos goberno, para eso se están as familias, pero vostedes teñen que facer políticas de verdade para que a xente que perde o seu emprego e a súa capacidade de comer todos os días se sea capaz de ser atendida por un goberno, por un Estado que ponga encima da mesa os recursos necesarios para atender a esas familias. Vostedes saben que a día de hoxe hai máis de 95.000 persoas neste país que teñen privación severa. É dicir, hai máis de 95.000 persoas neste país que non poden comer carne todos os días, que é unha das cousas que se dicen para ter privación severa. Hai xente neste país que ten dificultades. Nos nos reunimos fai moi pouco tempo con AMPAs de colexios de cidades tan importantes como a miña, donde se nos decían que tiñan un problema educativo, porque había rapaces que xa tiñan dificultades para comer e que, polo tanto, non chegaban en condicións de aprender as escolexas. E iso non está pasando en Biafra, iso non está pasando en Sudamérica, iso está pasando en Galicia, está pasando nas nosas cidades. Por qué? Por unha política absolutamente errónea en términos de traballo, por unha política absolutamente errónea en términos de emprego e por unha política absolutamente errónea en términos de axuda social. E vostedes que abandonan os galegos no emprego e, polo tanto, os condenan a acudir aos concellos e servicios sociais, lle retiran as axudas aos concellos para que poidan atender a esas persoas. Vostedes, eso sí, dicen que incrementan a risca dunha forma importante, un novo nego, pero o que hai que facer é un salario social que chegue a todo. Non pode ser que neste país non haya unha sola persona que non teña os seus mínimos garantizados. Pero a vostedes eso non lles interesa. Vostedes non queren que neste país a xente teña os seus mínimos garantizados. Por qué? Porque unha persoa, para reflexionar, para pensar, para combatir as políticas que oprimen, necesita estar alimentada e ter as súas necesidades básicas absolutamente completas. Cando unha persoa ten que estar pensando como vai a facer para dar de man de comer aos seus fillos, ou ten que pensar o que ten que facer para que non o boten da súa casa, é unha persoa que non pode estar activa na política e que, polo tanto, non lle pode poñer oposición ás súas criminais políticas económicas. Esa é a súa política. Unha política que, por exemplo, fai que na risga introduzcan cuestións tan absolutamente indecentes como que non serán perceptores da risga aqueles que teñan familiares que estean obligados a atendelos. E se os familiares non queren atendelos, vostedes obvian esas realidades. Por que?
porque vostedes en realidade, insisto, non están defendendo ao conxunto deste país. Vostedes teñen uns amos e señores. Vostedes actúan ao dictamen das corporacións. Vostedes actúan ao dictamen das grandes corporacións nacionales e ao dictamen desa Unión Europea que impón as condicións máis tremendas para o noso país. E nós, que sabemos que ainda que aceptasen todas as enmendas parciais que planteamos a esta sección, non se solucionaría o problema, porque o problema son vostedes e as súas políticas, e mentras este país non os arrinque de goberno, non se vai a solucionar. O problema é o marco económico, o marco competencial e, sobre todo, o marco político que ven desde a Unión Europea e que nos impugnamos. Non se pode tratar de sair desta situación con esa mal chamada austeridade, que o que significa é máis condena para cada un de nós. Por lo tanto, hai que eliminar esa sacrosanta máxima do déficit, hai que eliminar esa austeridade mal entendida, e o que hai que facer é activar a economía. Pero vendo que vostedes non foron quen de atender as nosas enmendas totais a este orzamento para que pudera ser posible esas cuestións, nas enmendas parciais non plantexamos cousas moi modestas e que pretenden poñer algún panche ante a enfermedade que vostedes son. Eu dixe na comisión que vostedes eran un tipo de cancro, que vostedes eran un tumor que había que extirpar e que non se pode combatir con aspirina. Pero como este marco legal non nos dá outra posibilidade que tratar de poñer un frenador na mesa a estes orzamentos a través das enmendas, vamos a falar de algúnas cuestións. E as nosas enmendas falan, por exemplo, de un plan de emprego naqueles sectores francamente empobrecidos deste país. Si é verdade que temos un problema gravísimo de emprego juvenil, non é menos certo que é un problema tremendamente importante neste país. Que é o desemprego dos maiores de 50 anos. Vostedes, coas súas reformas laborais, votaron fora das empresas a milleiros de traballadores de máis de 50 anos. E cando votan a un traballador de 50 anos fora da súa empresa, o que están facendo é condenando a non volver a traballar nunca máis. E en cambio non son capaces de atender esas necesidades. Cantos traballadores que levan máis de un ano e medio neste país no desemprego con máis de 50 anos van a topar traballo? Moi poucos, solamente aqueles que militen no Partido Popular e que teñan como amigo aquel alcalde do Carballiño Boso que dice aquello de eu lle dou emprego ao que modelo e, por tanto, atendo os meus. Eso é prevaricación. E esa é a fórmula que ten o PP de atender as necesidades. Solamente atende as necesidades dos militantes e dos amigos do Partido Popular. Nos plantexamos un aplantamento de un plan de emprego para esa xente, os maiores de 52 anos, que teñen dúas dificultades. A primeira, non van entrar no mercado laboral, porque con 52 anos neste país non te contrata ni Dios, e eu digo que son ateo. Pero neste país, ademais, eses traballadores de 52 anos son os que teñen os seus fillos nos estudios, eses estudios os que vostedes lle reducen as becas e lle fan máis dificultades para estudiar. Esas personas de menos de 52 anos son as que teñen máis dificultades sanitarias e as que vostedes lle ponen o copago farmacéutico ou o copago de transporte sanitario. Por lo tanto, esas personas son as que están directamente sendo abofeteadas polo Partido Popular e as súas políticas de austericidio económico. Pero tamén hai que facer plans de emprego juveniles e tamén hai que facer, dunha vez por todas, plans de emprego femenino. Porque neste país, por culpa da crisis, non só as mulleres que tiñan emprego están perdendo con máis cantidade que os homens, sino que a brecha salarial é cada vez máis importante. E iso polas súas políticas e unha reforma laboral que condena as mulleres deste país. Unha reforma laboral que elimina a posibilidade de conciliación e unha reforma laboral que ten suposto cuestións tan graves como que as solicitudes de tempo de lactancia de mes as decida o empresario e non as decida a traballadora ou o traballador. Bueno, pois esas son as súas políticas. E vostedes, lonxe de entender que están no camino erróneo, continúan no mesmo modelo. Un modelo que, insisto, vai convertir este país nun deserto de desempregados. Pero que eu creo que é o que vostedes queren. Vostedes defenden aos grandes empresarios, non falo das pequenas empresas, non falo de autónomos. Falo deses grandes empresarios que utilizan a miseria do desemprego e da cola do desemprego para obrigar os seus traballadores a peores condicións. Hoxe mesmo xa hai moitas empresas, como a semana pasada, como o mes pasado, que planteamos aos traballadores, empresas que non teñen dificultades económicas. O asumides unha rebaixa salarial e un emperamento nas vosas condicións de traballo, estades na rúa. E quen se negue sabe que fora hai un exército de desempregados que está desexando traballar a calquera prezo. A vosa política empresarial e laboral solamente ten un objetivo, que os traballadores deste país acaben traballando polo caldo, que é o modelo que vostedes teñen, a esclavitude.
que por certo foi abolida neste país durante moitos anos e cando aboliron, aboliron só en España e non nos territorios coloniais. E o mellor é que pasa o que lle pasa ao Partido Popular en Madrid, que cree que Galicia é un territorio colonial e que, por lo tanto, o modelo esclavista é un modelo perfecto para os nosos tamaños. Nosotros, evidentemente, planteamos que é necesario, ademais, contribuir canto antes a que existan infraestructuras sociais para dar cabida ás necesidades sociais deste país. Non me recibo que case un de cada dous nenos deste país que quere ter unha praza en escolas infantis de 0 a 3 anos. A mí me sorprende que cando ponga aquí un minuto, a los dos que nos diga sempre que hai que rematar. Perdone, señor Fajardo, aviso a todo o mundo cando lle queda un minuto. Fago, fago. Pois o sinto, se vostede non o sabía. Interrumpir o que estamos dicindo, pero me gustaría escutarlo cando falo. Señor Fajardo, continúe, si no le importa. Eu aviso siempre cuando queda un minuto. Bueno, pues muy bien. Yo le pregaría que a partir de... Tengo tiempo parado para que lo diga. Continúe, por favor, continúe. A partir de que está terminando, a ver si le falta un minuto. ¿Por qué no? Continúo con lo que estaba planteando. Xa non sei onde iba, verdade, porque se entendía o mellor, pero vou a facer unha última reflexión. Falaba da necesidade de infraestructuras sociais para atender as necesidades sociais do país, que é unha das nosas modestas alegacións. Pero quero plantear cal é en realidade a política que vostedes siguen cunha cifra que para min é significativa. Cando falábamos de emprego xuvenil, o modelo de emprego xuvenil que vostedes plantexan é un modelo precario, con poucos recursos económicos e que ademais pretende sustituir aos pais dos traballadores xóvenes que van a ir a traballar. Que quero dicir? A Unión Europea acaba de aprobar un plan de 6.000 millóns de euros para emprego xuvenil. Agora vai rematando... Que modelo de emprego xuvenil? O emprego xuvenil que elimina o traballo de calidad dos seus pais para meter os seus fillos con uns salarios de miseria. Eso sí, 6.000 millóns de euros para o plan de emprego xuvenil, 100.000 millóns de euros para recapitalizar os bancos. Ese é o modelo do Partido Popular. Carto para os bancos e as familias que vivan debaixo dunha ponte. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, o Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra a señora Gallego Calvario. Moitas gracias, señora presidenta. Bons días, señoras e... señores deputados, señora conselleira, estes son os cuartos orzamentos que nos trae o goberno de Núñez Feijóo a este Parlamento de Galicia e parece que vamos a seguir a tónica dos outros tres anteriores. O resultado, de todas maneiras, é vengativo. A pesar de que desde o primeiro día que entraron no Parlamento estes orzamentos se nos ven dicindo por parte do Partido Popular que estes eran os orzamentos máis.